O pasado 5 de abril celebrouse en Lalín unha emotiva homenaxe en memoria do notario Vitorino Gutiérrez Aller, cofundador da Irmandade Xurídica Galega e destacado impulsor do uso do galego no ámbito xurídico. O acto contou coa presenza de autoridades locais, representantes institucionais, asociacións culturais e sociais, así como familiares e amigos que quixeron expresar recoñecemento e gratitude á súa figura. A abogada lalinense e membro da Irmandade Xurídica Galega Manuela Sobrido foi a encargada de moderar o encontro no que interviron destacadas personalidades. Vitorino, ou Coco, como é coñecido aquí en Lalín, forma parte da xeración de referentes para os galegos que conseguiron novos ámbitos para a lingua galega. Vitorino foi pioneiro no empeño de abrir as portas á lingua galega no ámbito xurídico e tivo un papel decisivo na galeguización da xustiza. Por isto, entre outros recoñecementos, recibiu a insignia de ouro da Irmandade Xurídica Galega, o premio honorífico da Fundación Lois Peña Novo e tamén foi nomeado fillo predilecto polo Concello de Lalín. Durante 40 anos desenrolou a súa profesión co compromiso da recuperación da lingua galega. Nunha época na que o uso da lingua no ámbito xurídico non era doado nin habitual. Na súa notaría, todos os documentos se redactaban en galego, sempre que o usuario non demandase expresamente o uso do castelán. Para comprender a relevancia que tivo a súa figura, debemos ter en conta que durante séculos a documentación xurídica só se expresou en castelán. El recuperou así a tradición dos antigos escribáns de utilizar o galego nos documentos notariais e que o ordenamento xurídico non permitiu durante casi 300 anos. Só pola concentración parcelaria, na comarca do Deza, Vitorino redactou en lingua galega casi 30.000 títulos de propiedade. A pesar de todo isto, Vitorino contaba que o seu coa causa galeguista non foi algo repentino. El comezou traballando en castelán, pois como fixemos a maioría dos profesionais que traballamos no ámbito xurídico. Cando traballou en Celanova, el comezouse a galeguizar no ámbito da fala. Alí a xente só falaba galego e comezou a tomar conciencia de que falaban galego coas persoas que querían facer testamento, coas que querían vender ou parcelar fincas, e logo, a hora de formalizalo e poñelo por escrito, pasábase ao castelán. Deuse conta de que era un absurdo e que o normal sería que os documentos se redactasen na mesma lingua que falaba a xente. Vitorino amosou un especial agarimo cara a lingua e a cultura galega, en especial pola toponimia, porque era unha maneira de respetar o noso patrimonio. Máis tarde, traballando en Arzúa, deuse conta do mal uso que se facía da toponimia dos lugares e das aldeas nas escrituras, que había verdadeiras aberracións. Comezou a redactar escrituras en galego cando se permitiu o Estatuto de Autonomía, no ano 1981. El impulsou o emprego do idioma galego nos ámbitos xurídicos, con aportacións como o primeiro formulario notarial en galego, co que os notarios podían contar con un material traducido galego para incorporalo aos documentos e procedementos que se realizaban nas súas notarías. A pesar de contar con este material dende hai máis de 2 décadas, a maioría dos notarios, aínda a día de hoxe, seguen sen usar o galego. Vitorino tamén recuperou a tradición xurídica galega, as normas que non estaban escritas, o chamado dereito consuetudinario. Tivo unha participación decisiva na redacción da Lei do Dereito Civil de Galicia. Esta lei recolle os usos e costumes propios que perviviron na práctica durante séculos en Galicia. Carlos Varela García, fiscal da Fiscalía Superior de Galicia e membro da Irmandade, destacou o papel fundamental de Vitorino Gutiérrez Aller como fedatario público e o seu incansable traballo na defensa e promoción da lingua galega. Vitorino Gutiérrez Aller é un nome que está ligado aos dos protagonistas da historia xurídica do noso país, pois desde o inicio da súa profesión en 1969 foi un home consecuente coa realidade social que lle tocou vivir, amosando unha profunda sensibilidade cara ao noso idioma que non dubidou incorporar como lingua oficial e protocolaria na redacción dos documentos notariais. Lugares como Forcarei, A Estrada, Celanova, Arzúa
e, finalmente, Lalín, foron testimonio do seu decidido talante como fedatario público, sempre determinado e disposto a asesorar eficazmente a todos os veciños que a súa escribanía se aproximaban. Home coherente e de posicións claras, decatouse de seguido que o carácter de servicio público da súa laboura demandaba unha lingua vehicular comprensible para o cidadán que acudía ao notario. Este era maioritariamente galego falante, polo que debía superarse o absurdo de que xente galego falante de toda a vida non poidera formalizar nesta lingua os seus documentos persoalísimos de propiedade ou de última vontade, sendo manifestación cualificada de tal vontade interna a lingua en que ésta se exteriorizaba. Por isto, en canto foi posible legalmente, convertiuse nun activo protagonista da incorporación do galego ao ámbito da función pública notarial e tamén nun referente para todos os que integramos a Irmandade Xurídica Galega, na que el foi socio fundacional e recibiu tamén a súa medalla de ouro. O seu coñecemento do noso dereito consuetudinario fixeron brotar nel a inquedanza por fornecelo de rango legal, buscando solucións prácticas e permanentes para os complexos problemas que aflixían o dereito civil propio de Galicia. Para facilitar esta transición, Vitorino contribuiu activamente no proceso de desenvolvemento do dereito civil galego, formando parte como experto da Comisión non permanente para a renovación da antigua compilación de 1963, entregando as súas conclusións ao presidente do Parlamento galego o 22 de marzo de 1991. El mesmo resumiu as conclusións desta comisión co seguinte teor literal: temos a obrigación de conservar e desenvolver o noso dereito tal e como é, conforme é usado e afeito polo pobo galego nas relacións ordinarias da súa vida civil. Este carácter consuetudinario do noso dereito é unha característica fundamental da nosa autoidentificación. Lembrar isto parece fundamental para os efectos de establecer a orde de prelación das fontes do noso dereito, que sempre constituíu unha das súas peculiaridades máis destacadas. Xoaquín Monteagudo, presidente da Irmandade Xurídica Galega, salientou o compromiso constante de Vitorino Gutiérrez para converter o galego na lingua habitual dos documentos e protocolos notariais. Quero explicar esta homenaxe que a Irmandade Xurídica Galega lle dedica ao noso compañeiro Vitorino desde unha doble perspectiva. A perspectiva é que a personalidade excepcional do noso notario, de Vitorino, insírese nunha tradición de xuristas galeguistas. Non por casualidade, hai 9 anos, cando se cumpriu o centenario das Irmandades da Fala, homenaxeamos en Monforte de Lemos aos xuristas que participaran na fundación e nos primeiros anos daquela asociación tan importante para a cultura galega que fora as Irmandades da Fala, que personificamos daquela no ano 2016 en Manuel Banet Fontenla. Vitorino e a súa excepcional figura insírese, repito, nesa estela e nesa liña de xuristas destacados que forman parte da tradición galeguista. Pero hai outro aspecto que queremos destacar neste acto e que creo que lle gustaría especialmente a Vitorino, e é que este acto servise para dar un paso adiante no que é o obxectivo fundacional da Irmandade Xurídica Galega, que non é outro que conseguir que o galego sexa lingua xurídica e lingua administrativa, lingua de uso normal no mundo do dereito. Nese aspecto, así como en outros ámbitos do dereito público se deron pasos adiante máis ou menos significativos, en concreto no ámbito das administracións locais, e creo que o Concello de Lalín é boa mostra deso. Sin embargo, no ámbito do dereito privado, o avance foi mínimo ou imperceptible. E precisamente por iso Vitorino é unha excepción, é un caso excepcional. Entón, estamos na idea, e recollemos neso o exemplo de Vitorino, de que o galego ten que ser a lingua das notarías. O galego ten que ser a lingua das notarías e a situación actual nese aspecto é, por dicirlo dunha maneira diplomática, manifestamente mellorable. E precisamente na comisión que está a traballar na actualización do plan de normalización da lingua galega, encargada pola Xunta de Galicia, da que eu formo parte, unha das cuestións nucleares que vamos a propoñer, e xa Valentín está máis ou menos ao corrente deso, é que temos que tomar as medidas de maneira inmediata
para que unha persoa que vai a calquera notaría de Galicia non se encontre cos problemas graves cos que se encontra actualmente para facer os seus actos xurídicos en galego. Destaco isto porque creo que a Victorino lle gustaría que se falara disto e creo que a Victorino lle gustaría que este acto servise para que, de alguma maneira, fagamos pública ese noso obxectivo e manifestemos a nosa firme vontade de continuar nesa tarefa e seguir o seu exemplo. Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua, puso en valor a trayectoria profesional e persoal de Vitorino Gutiérrez Aller, subliñando o seu firme compromiso coa difusión e consolidación do galego no ámbito xurídico. Que foi un referente en Lalín, toda a comarca do Deza, en Galicia inteira, porque el foi, como xa nos acaba de dicir Xaquín Monteagudo, o herdeiro dunha tradición de xuristas que non eran moitos nos seus inicios, inda hoxe, no ámbito das notarías e dos rexistros da propiedade, non temos tantos de referentes que expoñer, que exhibir, propoñer como modelos de normalización da lingua galega, porque a mí que me toca ostentar a responsabilidade do departamento que se encarga no goberno galego da normalización do seu idioma, podolles dicir que no ámbito xurídico, no ámbito da xustiza, e máis nomeadamente no dereito privado, quizás sexan as áreas, as asignaturas pendentes que temos, as áreas onde máis nos queda por traballar. Áreas onde pensábamos que íbamos ir moito máis rápido do que fomos. E así o temos que recoñecer, e así o temos que dicir, porque iso non debe valer en ninguna maneira para desanimarnos, e ao contrario, para facernos coller máis enerxías para incidir nelas, e así o ímos facer, como xa decía Xaquín, dende a renovación do plan xeral e a colaboración co Colexio de Rexistros e Notariados, e outras moitas iniciativas que temos que tomar. En definitiva, por facer algo que Vitorino fixo hai moitos anos, que é xenerar a conciencia neses altos profesionais do mundo da xudicatura, das notarías, dos rexistros, en que é necesario identificar a linguaxe de precisa, a linguaxe de técnica tan importante que é a linguaxe xurídica para levala aos nosos escritos, para que ese valor que el tiña como persoa que se anticipou e que se antepuxo a todos os inconvenientes que había no seu momento, a xenerar un corpus lingüístico que levase desde a súa notaría, que estaba aquí a partir de hoxe, que quedará de forma perpetua esta marca indeleble en pedra de que ele o soubo facer dende aquí, dende o kilómetro cero de Galicia, así como nos outros lugares onde se atopou, e demostrarnos que é posible ser notario galego e facelo en galego, dándolle importancia, como decía Manuela, á toponimia, ao dereito constitucionario como fonte fundamental do dereito, e así o fixo nun ámbito nada fácil de facelo como é o das notarías. Porque Vitorino, xa daquela, era unha persoa, era un home adulto, un notario con moito percorrido, que non tiña xa que demostrar nada, nin engrandecer a súa carreira profesional xa daquela brillante, pois nunca regateaba un momento para resolvermos unha dúbida, para vir a unha mesa redonda, para dar unha conferencia, para ensinarnos, en definitiva, aos máis novos, todo o canto tiñamos que facer e que era posible facelo. Estábamos dicindo nada menos que un notario de élite como foi el. Todo iso tamén lle debemos a Vitorino Gutiérrez Aller. E todo iso obríganos tamén a facer actos como este que facemos hoxe. Actos de xustiza que os recorden, seguiremos facendo recordando as súas campañas en galego agora e sempre, a redacción dos formularios, ese acto tamén onde o deixaremos fronte á Facultade de Dereito na Universidade de Santiago para que estea ali ao pé de outro gran xurista como é Fermín Penzol, e así, dese xeito, Vitorino non desaparecerá nunca, estará sempre entre nós, estará sempre onde estea a normalización da lingua e da cultura galegas, estará servindo de modelos ás xeracións que detrás nosa han vir. Por lo tanto, como decía José Martí, honra. Este acto que facemos aquí deixará a perpetuidade o seu nome e o exemplo dun home bo e xeneroso. O seu fillo, Vitorino Gutiérrez, abogado e membro da Irmandade Xurídica Galega, agradeceu en nome da familia a emotiva homenaxe realizada ao seu pai. En primeiro lugar, a Irmandade Xurídica Galega por promover este acto, tamén a Xunta de Galicia, que é representada por Valentín, por auspiciar e por colaborar activamente tamén neste acto, así como o Concello de Lalín, por suposto. A todos vos, como amigos que sodes de Coco, familiares tamén, e nada, simplemente comentarvos que para min o meu pai sempre foi un pouco como ese Gary Cooper particular meu, esa especie de heroe silencioso
humilde, pero valente, moderado, ideolóxico. Probablemente todos recoñeceredes en Coco esa persona tan cercana, tan humana. Casi todas as semanas recibo algún veciño, algunha veciña de Lalín que me comenta que quere transmitir esa sensación de como se sentían protegidos na súa notería, cando, por exemplo, tiñan que firmar unha póliza. Ou tamén recoñeceredes ese perfil máis xurista, rigoroso, inclusive tamén incluso ese componente que tiña de compromiso cultural aquí na Asociación Cultural Deza, cando a promoveu, ou, por exemplo, sociopolítico incluso. Lembro cando lera o manifesto de Nunca Máis aquí en Lalín. E despois está esta outra faceta, este outro perfil, que é o perfil precisamente de que están a falar tanto Valentín como Carlos como Xaquín, non? Que é ese galeguismo activo. Eu, en nome da súa familia, da súa dona, dos seus fillos, pois evidentemente sentímonos moi orgullosos deste acto, deste novo recoñecemento, por así decirlo, desta homenaxe, pero tamén desta reivindicación desa faceta súa en prol do que el dicía, que el definía, que era a forma de pensar, que era como el definía o galego. E nada máis, agradecervos a todos. Venme a cabeza un poquinho cando fora o acto de homenaxe como fillo predilecto de Lalín, no que estabades un pouco como agora, non, expectantes ante as fermas que podía dicir Coco, e nos expectou a todos aquelo de moitas gracias a todos e todas, non teño nada máis que decir. Pechou o acto o alcalde de Lalín, José Crespo, recalcando a importancia de honrar as persoas que, como Vitorino Gutiérrez Aller, traballaron intensamente para que o galego sexa unha lingua de futuro. Decir que traballar en galego e facer Galicia é complicado, e dá traballo, pero nalgúns eidos máis que noutros. No agro é máis fácil falar galego que, por exemplo, no mundo xurídico. E Coco foi un adiantado aos seus tempos. E o feito de que botase unha mão nese sentido, hoxe aquí quedou patente de que foi unha persoa relevante e quedará aí para os anales da historia como un referente. Por lo tanto, nun mundo precisamente como era o das notarías, donde non abondaba moito o tema do galego. Así que eu creo que deben nacidos a ser agradecidos, e o pobo que honra aos seus, honras a sí mesmo. E nós hoxe queremos honrar aquí a unha persoa que, sin dúbida, vai estar aí para sempre. E por iso, cando se puxeron en contacto co Concello de Lalín, pois decidimos entre todos por facer esta placa con ese texto que redactado e que me mandou o Pepe de Redondela, o que quero terlle un agradecemento especial neste acto, porque en todo momento foi o que durante este tempo todo, desde hai un ano, se puxo en contacto comigo para irme dicindo o que se podría facer, o que non, o busto, onde se iba a poñer o busto en Santiago, e logo que podíamos poñer aquí, pois na placa, unha placa na casa, que non se presta moito a casa, que non había un sitio moi axeitado para a placa, e polo tanto, entre a familia e Pepe e máis nós decidimos que se facer esta especie de monolito que ademais é bastante robusto e que vai estar aí para moitos anos, non teño ninguna dúbida. Así que moitísimas gracias a todos os que fixeron posible o recoñecemento non só este, sino todo o que ten que ver ca memoria de Vitorino, especialmente a Irmandade Xurídica Galega, da que foi fundador. Unha placa colocada diante do antigo despacho profesional do homenaxeado na rúa principal de Lalín lembrará permanentemente a súa entrega e dedicación na defensa do noso idioma.